Don Carlos. Don Carlos tiña 3 cans debaixo da súa cama. Os cans ladraban guau, guau, guau. E Don Carlos non despertaba. Don Carlos tiña 3 cabalos debaixo da súa cama. Os cabalos rinchaban. Os cans ladraban guau, guau, guau. E Don Carlos non despertaba. Don Carlos tiña 10 gatos debajo da súa cama. Os gatos miañaban, miau, miau. Os cans ladraban guau, guau. Os cabalos rinchaban. E Don Carlos non despertaba. Don Carlos tiña 3 pitos debaixo da súa cama. Os pitos piaban pío, pío, pío. Os cans ladraban guau, guau. Os cabalos rinchaban. Os gatos miañaban, miau, miau. E Don Carlos non despertaba. Don Carlos tiña 3 porcos debaixo da súa cama. Os porcos roncaban. Ai, ai. Os cans ladraban guau, guau. Os cabalos rinchaban. Os gatos miañaban, miau, miau. Os pitos piaban pío, pío. E Don Carlos non despertaba. Don Carlos tiña 3 vacas debaixo da súa cama. As vacas muaban, os cans ladraban guau, guau. Os cabalos rinchaban. Os gatos miañaban, miau, miau. Os pitos piaban pío, pío. Os porcos roncaban. Ai, ai. E Don Carlos non despertaba. Don Carlos tiña 3 burros debaixo da súa cama. Os burros ardeaban, os cans ladraban guau, guau. Os cabalos rinchaban. Os gatos miañaban, miau, miau. Os pitos piaban pío, pío. Os porcos roncaban. Ai, ai. As vacas muaban, E Don Carlos non despertaba. Don Carlos tiña 3 ovellas debaixo da súa cama. As ovellas meaban, os cans ladraban guau, guau. Os cabalos rinchaban. Os gatos miañaban, miau, miau. Os pitos piaban pío, pío. Os porcos roncaban. Ai, ai. As vacas muaban, os burros ardeaban, e Don Carlos non despertaba. Don Carlos tiña 3 lobos debaixo da súa cama. Os lobos ouveaban. Os cans ladraban guau, guau. Os cabalos rinchaban. Os gatos miañaban, miau, miau. Os pitos piaban pío, pío. Os porcos roncaban. Ai, ai. As vacas muaban, os burros ardeaban, as ovellas meaban. E Don Carlos
de Don Carlos